Estábamos entrando en ambiente. Vamos a mércores. Non hai día malo para unha verbena, non hai día malo. Aí está un pantalla, que non se me vía. Bueno, rotuliño para todos aqueles que estamos conectados en Facebook, todos aqueles que verán esta entrevista. Alcaldesa de Teo en breve, falaremos de moda cunha tenda de moda moreniña en Rianxo, pero primeiro convidado xa o temos aquí. Mira que custou, falando co seu manager, estos artistas que teñen manager, road manager. Bueno, iba a estar, teníamos unha data, pero problema aí de saúde, nada grave, bueno, pero por fin podemos anunciar, e xa temos con nós a un compostelán, a un picheleiro que leva xa tempo no mundo da música e que, bueno, pues que está liando para ben. Chicho, Manuel, Ortiga, bos días, benvido. Hola, que tal? Moitas gracias por invitarme. Que tal estás? Pois a verdade que genial, aquí unha mañá de Santiago, perfecta, fresquiña, tal, inmellorable. Típica mañá Compostela. Sí, bueno, non tan típica porque non diluvia, falta chuvia. Pero mellor que sea así. Bueno, actuacións que hai por aí na Capitol agora en breve. Sí, na Capitol estuvo 27 de marzo, pero bueno, antes estaremos, hoxe que día é 13. Hoxe 12. 12, pois 12. Pasado mañá estaremos en Barcelona, na Sala Paralel. Despois, pa semana que ven, o día 20 en Donosti, na Sala da Badaba. Despois, o 21 estaremos na Sala El Sol en Madrid, con todo vendido xa desde hai un par de semanas. Toma. Que a verdade é algo que me llena de orgullo e satisfacción. E despois vamos o día 3 estaremos no Antroido de Avilés tamén. Toma. E a verdade é que con moitísimas ganas. Espera, no Antroido de Avilés. Deixame apuntar aquí para os compañeros de Radio Líder Asturias, que aí vos mandamos un compostelán. Isto xa yo digo mañá no programa que temos pola mañá. Ortiga, que todo va ben, que vos que seguimos a traxectoria, os que estivemos fora de Galicia, chegamos, un dos primeiros nomes desta escena da última década e demais. Aí está teu nome, tío. Sí, a verdade é que ahora mesmo xa levo 9 anos dedicado en corpo e alma ao tema da música e a verdade é que a min eso faime tremendamente feliz. Entón, claro, ter unha situación vital tan de cara permíteme seguir o que sei, desarrollando os meus proxectos artísticos, o sea, tanto con Ortiga como con Boyanca Costova. E eu que sei, simplemente trato de facer o que me gusta e as cousas nas que creo e tal, e pois o resto entendo que ten que ir vindo. Bueno, hai 9, 10 anos atrás tiñas 20 nada. 20 anos. Claro, 20 anos, un atópase nesa idade, estudos, traballo, e de repente a música empeza a coller forma. Porque ti estudiaches para fisioterapeuta? Sí, o que pasa é que máis ben estuve matriculado. Bueno, xa me imaginaba. E pouco fixen, a verdade é que con 20 anos prácticamente empecé, o sea, vino bastante claro e xa dixen, bueno, pois mira, eu non vou a estar invertindo a mitad da miña vida en algo que me dá exactamente igual e estar frustrado por non poder meter ese tempo en algo que me gusta. Entón dixen, pois mira, que pase o que teña que pasar, eu vou apostar polo que me fai estar contento e tal, e prácticamente non tuve casi traballos fora da música, deixei os estudios das cousas que non me gustan moi pronto, pero claro, despois tamén a música é un estudio en sí, e bueno, e ao final, eu que sei, con moito traballo e moita dedicación, as cousas eu creo que van salindo tamén. Sí, é verdade, que non veñen por sorte ni por... Claro. Hai moito curro. Claro, casi non tiven ningún traballo fora da música, pero algún sí, non? Sí, a ver, o clásico de carga e descarga e cousas así, de mozo de almacén, sobre todo para poder ir comprando material para facer música, o sea, ao final... Todo que sí, remataba na música, non? Sí, o sea, eu todos os cartos que ganaba ou eran para comprar ou amplificadores ou guitarras ou o que fora, e despois xa chegou un punto no que cando reunín un equipiño así máis pequeno e tal, puxenme a tocar na calle e xa, en plan, tratando músico de rúa, sí, sí, porque ao final eso tamén creo que curte, xa non só a nivel de estar de cara ao público e tal, senón, eu que sei, se tes que tocar durante moitas horas a guitarra diante de xente, tes que aprender repertorios, aprender técnicas e tal,
eu creo que eso, a verdad, curtiume bastante tamén. Ortiga, entre outras moitas cousas, é que lle senta ben o chándal, tío. Que aí o temos que estética de chándal, sí, así urbana, tamén intentas definirte por fora, así na estética. Bueno, a ver, Ou como? ao final, sempre, bueno, todo empezou como a maioría das cousas de broma, como o compañeiro de Boyanca Costova, en plan, buah, tío, estamos aquí sujetos a construtos sociales de ir en roupa de tal tipo e a nós molanos ir en chándal, non en plan hippie, sino en plan pois elegante tamén, que ao final hai un amplio abanico de chándales, no? Entón, pois eu, a verdad, prácticamente, pois tamén, desde hai 10 anos, ou incluso, é que, incluso máis, que non me poño un vaquero, nin... 10 anos que non te pos un vaquero. No, porque empecé xa na roda do chándal, os vaqueros que tiña foron quedando obsoletos, Bueno, dignificando o chándal. Sí, ahora máis solo... alá de práctica deportiva. Sí, solo teño chándales Pois agora. xa está. Cantos tes? Pois non sei, todo, o sea, O sea, o teu armario son chándals. Nada máis, sí. Entón, pois, eu que sei, terei, pois non sei, 10 ou Tes algo chándal así. pichama? No, pero teño... No? Porque isto é común tamén. Sí, é común, pero teño chándal traxe, o sea, teño Como? teño unha americana de chándal, sabes? O sea, unha americana de Adidas aí, guapísima, verdad? Para bodas, eventos e para, primeiras comunións. Para ir elegante antes que nada. Bueno, Chicho, como te chama a xente? Chicho, Manuel... Chicho, sí. Porque tires Manuel González... González. Sí. Chamanche Chicho. Sí, desde que empecé na música, cos meus compañeros das primeiras bandas empezaron a chamarme Chicho, porque eu antes levaba así como unha coleta na cima da cabeza e tal. Un chicho. Entonces, pois, empezou así a broma e ao final, pois, foi quedando, puxeno en Facebook, que parece que o que te pos nas redes sociales ao final bautízate hasta la muerte e, pois non sei, quedou así. Bueno, agora falamos de música, pero isto de Ortiga, isto ten un porqué, ten unha... No, a ver, simplemente cando... Bueno, antes tiña outra banda que era Esteban e Manuel, sí. E deixamos o grupo nun momento do ano no que eu consideraba que, pois, bueno, se apretaba un pouco e traballaba intensamente, pois non tiña por que ter un ano en blanco, senón simplemente pois unha continuidade de un grupo a outro, e dixen, a ver, hai que bautizar isto de alguna forma que sea bastante galaica e que, pois, bueno, dé pé a facer temas e bromas e tal. Entón dixen, pois poñemos Ortiga e la planta que te encanta e pois o que sei. E pa diante, sí. Bueno, claro, cando escoitamos Ortiga, por lo menos nesta etapa, falamos de verbena. Isto é así. Totalmente. Isto é así. Ortiga é igual a verbena, verbena igual a Ortiga. Eu preguntei, Chicho, preguntei a inteligencia artificial, aquí o teño, a pregunta que lle fixen é como crees que sería Galicia e o mundo sen as verbenas? Unha merda, seguro. Pois prácticamente, mira, di a inteligencia artificial, leo brevemente, Galicia sen verbenas sería un lugar moi distinto, casi irrecoñecible. Menos alegría nos povos, un golpe á industria musical, menos vidas en bares e locais, adeus a un ritual social clave, e o mundo sen verbenas sería máis serio e aburrido. Isto día a inteligencia. E ti tamén, non? Sí, ademais, creo que hai un componente cultural que é simplemente, o sea, é que ao final a mí o que me dá un pouco de pena a veces é que os propios galegos non somos conscientes do increíble que é esta forma de ocio que solo temos nós, porque despois ti vas ao resto de lugares de España, a ver, o mellor en Asturias e en algunhas zonas de León pode ser máis ou menos parecido, pero nunha dimensión moito menor. A xente nas festas dos pueblos non ten orquestas, non ten, sabe, o sea, collen un DJ nun remolque e xa está. Entón, claro, comparar ese tipo de festas con a parafernalia que hai hasta no pueblo máis pequeno de Galicia, pareceme increíble. Na pequena aldea de 15 persoas, aí vai a panorama. Claro, entón, eso a min pareceme que está moi ben e ademais pareceme que a nivel cultural pois é un rasgo identitario do noso pobo que creo que
está guai recoñecerllo e tamén está guai, pois o mellor tratar de preservalo, sabes? Porque ao final, se formos catalanes ou vascos, isto era patrimonio de tal, pero aquí non. Pensas que hai que unha especie de protección máis alá sí, pensas que está... Ten moita fama, ten moita sona, Sí. a verbena forma parte de nós, pero deberíamos ter, non sei... Eu creo que debería ser algo do cual estar moi orgullosos, porque é eso, xa non é solo pois bueno, que sea divertido e tal e cual, é que é un rasgo identitario noso, é dicir, a nosa xeografía e historia, sabes, fixo que ao final a nosa forma de ocio, bueno, sobre todo nas zonas rurales, pero despois exportadas grandes cidades e tal, sea deste xeito, e eu creo que, home, se reivindicamos a cultura como algo que está moi ben de cada sitio, pois eu creo que isto é un rasgo cultural único en nós e que debería ser pois preservado e protegido, e eu que sei, en País Vasco pois protexen os gazteches e cousas así, pois porque non nos o que serían as verbenas, o sea, ao final o único sitio de Europa no que hai platos de madeira para comer é Galicia, porque a súa historia fai que teña que ser así e punto, sabes? Entón, en isto creo que tamén debería ser, pois non sei, máis protegido. Sí, sí, entendido perfectamente, e de aí radica un pouco a túa trayectoria máis recente, aínda que tamén hai outros puntos, que o tes claro, dignificar a verbena e facer música de verbena, pero coa modernidade que dá o século XXI. Claro, sí, ao final eu son un chaval nacido nos 90 e que, bueno, pois que escoitou sempre rap e, pois, o que sei, rock e cousas así máis modernas e tal. Entón, claro, noto que os meus códigos van un pouco por esa zona e tal, pero ao mesmo tempo a mí encanta ir a unha verbena e escoitar merengues, cumbias e tal, e ao final, pois, creo que tamén está ben ser consciente de que somos un pueblo inmigrante e que, pois, claro, como marchamos por aí no século XX a pois, toda Latinoamérica e tal, e volveu, e ademais eso ahora mismo tamén pode suceder en certa medida, porque non é que nos marchemos a Latinoamérica e volvamos con ritmo, senón que pois cada vez hai máis inmigración latinoamericana, nos institutos eu creo que xa hai como mínimo a mesma xente de orixe latina que española, tal. Entón, todo máis globalizado, sí. Claro, entón a min pareceme que eso pues, está moi ben, sabes? Ao final, pois que a xente se relacione e intercambien culturas, pareceme que está guai. E, joder, pois como apropiación cultural me parece que tamén está moi ben, pois eu apropiome de pois eso, desos códigos da música latina de antes e de agora, e tamén dos códigos pois máis da música urbana e e aí xurde pois novo traballo, o terceiro que tes. Sí, a ver, terceiro, o que pasa que tamén a ver, depende como se mire, porque tamén pode ser o quinto, porque tuve un disco con Grande Amor e un con Pilipampín e tal. Entón, sí, realmente levo xa máis cousas feitas, pero sí que o terceiro que fago eu solo entre comillas, porque sempre me axuda o meu compañeiro Joao e Heavy, a produción técnica e moitas cousas así. Vamos, que é un proxecto de cara visible ti, pero que hai moita xente detrás traballando para que isto sexa unha realidade e poder vivir da música. Sí. Porque nunha carreira incipiente, 9 anos, para moitos non dá tempo a despuntar, pero sí que hai un traballo, unha constancia que permite que vivas ao 100% da música. Sí, é que ademais eu levo vivindo desde o principio xa deso. Sí, porque ao final a vida son matemáticas, no? Entón, cantos cartos entran, cantos salen, e hai que facer un balance e ten que ser positivo. Tes esa visión empresarial, que moitas veces os artistas ides por libre, o sea, vos centrades máis na propia carreira, nos discos, nos concertos, pero sí, fas matemáticas. Sí, porque ao final todo surge de un presupuesto, é dicir, eu por moito que queira
desarrollar a miña carreira artística, pois se non teño cartos para gravar, para facer unha portada, para tal, non, o sea, non E funciona. as contas dan, a día de hoxe as contas dan. Sí, pero non porque tampouco se facture unha millonada, sino porque dices, joder, si teño este fluxo de pasta ao mes, pois o mellor o que teño que facer é ou gastar menos ou facer de forma que ingrese máis, sabes? Pero, pois non sei... Que ingresos ten un artista a día de hoxe? Clics en reproduccións digitais, concertos... sobre todo os concertos... Merchan... Os concertos, sí? Sí, os concertos é o que máis, ou polo menos no meu caso, é a principal fonte de ingresos. Porque ser moi escoitado, ter millóns de reproduccións, eso... A ver, que eu, claro, eu tampouco teño un nivel de escoitas que me permita xerar pois eso, uns ingresos mensuales solo de plataformas moi grandes, pero bueno, sí que pois para ter uns pluses aí cada X meses, pois sí que vale entre eso e pois os concertos, merchandising e diversos... Porque discos non se compran a día de hoxe. Non demasiado, pero bueno, o mellor sí que se compran camisetas, gorras e tal, e ao final nós, pois, tamén temos moitos ingresos, así que, pois, eu que sei, invirtes hoxe, pois, X número de cartos, pois, eso, merchandising ou tal, e ao final eso sempre acaba generando pouco a pouco todos os meses. O sea, eu, por exemplo, cobro dereitos todos os meses do meu primeiro disco, sabes? Que o fixen aí, pois eso, 6, 5 anos, e claro, ainda que sea pouquiño, pois bueno, é algo, sabes? E canto máis música se produza e canto máis tal, pois os ingresos eses van a máis, pero bueno, tampouco... Tiras da túa popularidade no tema redes, influencer, intentas ter algún traballo... A ver, como tal, non, pero que sí que son consciente de que as redes, pois bueno, son unha parte moi importante, xa non só da música, sino da sociedade, entón sí que considero que, bueno, considero e vexo as bandas que son moi potentes nas redes e que teñen, pois, eso, unha forma de... Unha industria aí metida propia, non? Claro, eso, pois, fai que as bandas vayan mellor, entón creo que é intelixente decir, ostras, pois, si isto é un factor que te pode elevar ou matar, pois, considero que é bo, pois, ter cuidado con eso e, pois, traballar con xente, preguntarlle a xente que sabe, etcétera, etcétera. Outro día preguntáballe a Ruxe, composteláns, 30 anos, e dixeron, mira, levamos tantos anos facendo música porque nunca estivemos de moda. É perigoso, a día de hoxe, na vida do artista, estar de moda en algún momento porque a UPA, pero a caída pode ser... Notas ese vértigo ou non? Non sei, ao final, pois, o que creo que importa é conseguir os obxectivos que nos poñemos e eu que sei, a maioría de bandas que máis escoita a xente, pois tampouco están de moda xa, eu que sei. Ao final o que importa eu creo é ter un público, home, e tratar de que cada vez sexa máis número de persoas, pero bueno, tratar de encontrar o teu nicho, aferrarte a él e traballar nesa dirección. Entón, claro, nunca se pode ser a portada do periódico todo o rato, sabes? Pero si tes a sorte ou a coincidencia de serlo en algún momento, creo que está guai dirigilo hacia que chegue un punto que cando non che pase, pois poida seguir... sabes, sí, sí. chupando do bote. Sí, sí, claro, seguir aí. Hai unha canción verbeneira por excelencia que defina, esta canción define a verbena en Galicia, pero de sempre, quizáis de atrás, de agora... Ti terías algunha? La ventanita del amor. Claro, la ventanita, pero ao mesmo tempo a de Pimpinela de cada día máis linda, sabes? Cuidado con esa, É que esa é o final de todas as verbenas. Cuidado. Ou incluso a dos Suaves de Dolores se chamaba Lola, que non é tan sonido verbena. Non, ao final verbena, é moita verbena, eu que sei, hai uns hits
antológicos moi poderosos, sabes? Incluso Papá e Mamá dos Satélites. Papá e mamá. Pero Claro. de que ano é eso? De 1900? Non sei, porque... pouco. Sí, o sea, é dun señor que se chama Rodolfo Aicardi, que é un colombiano, creo, pero bueno, aquí está popularizado por os Satélites e eu... Depois ascoitamos ao finalizar, que a teño aí. Sí, e non sei, claro, son cancións que levan que moitas décadas, entón pareceme interesante, pois non sei, poder botar en baile ca túa tía, non sei que ten 80 anos e lle toca exactamente esa canción igual que a ti, sabes? Oye, notas un agradecemento do mundo da verbena por alguén que se pode considerar novo, mozo, 30 anos, Sí. que tire por aí, que dignifique, que aposte, que misture, que Pili, faz isto conmigo. Sí, notas un agradecemento do propio sector? A ver, non sei se agradecer... Aqueles máis vellos, máis veteranos, non sei. Home, eu creo que lles fai ilusión que eu mire por eles, sabes? Porque ao final eu noto que, por exemplo, no tema da música tradicional sí que hai como moita sinergia entre maiores, pequenos e tal, tamén porque hai como mellor unha ambición cultural maior e pois no mundo da verbena a xente que quere traballar e cobrar, entonces como que non hai tanta intención artístico-cultural e iso fai que moitas veces pois as generacións non falen entre elas e tal, e eu sí que noto que, joder, chamo os Satélites para gravar o meu disco ou fa unha canción con Pili e tal, e eu noto que son pois xente como a min ou eu máis ben xente como a eles, sabes? Pero sí que noto que a eles lles fai ilusión que alguén como a min se interese e sobre todo que lle intente dar unha volta desde o punto de vista artístico, porque ao final para min artísticamente é moi interesante, non é simplemente... Foi algo novo para Pili, por exemplo, ¿no? Meterse nese lío. Home, eso supoño que ten que dicir ela e tal, pero... o que percibiches ti? Home, eu creo que estaba contenta, sabes? Porque ao final eu creo que nos entendimos super ben, sabes? Porque ela é unha artista dunha forma e eu outro artista de outra forma totalmente distinta, pero ao mesmo tempo por eso super compatibles, pero igual cos Satélites e tal. E, joder, eu sempre que gravei as cancións con eles, tanto con Pili como cos Satélites, e cando fixemos bolos e tal, o sea, eu, a verdade, creo que quedamos todos bastante contentos. 27 de marzo en Santiago de Compostela, pero antes Ortiga fará unha xira por Barcelona, por Bilbao, por Asturias, por diferentes puntos, que eso tamén dignifica que moitas veces, pois mira, falando algo moi concreto, a verbena é galega, en galego, solo de para Galicia, pero todo o contrario, a música non ten fronteiras, en este caso da igual a lingua, da igual o estilo, da igual a forza que se utilice, e Ortiga nacional e internacional, isto é así. Sí, a ver, ao final eu fago música moi animada, de tempos moi rápidos, entón, bueno, e sobre todo que casi sempre se toca a altas horas, sabes? Entón a xente, eu creo que non está aí pensando en, ostra, non lo entiendo, tal, non sei que, non, a xente ven a desfasar e a estar un rato aí bailando e tal, e eu que sei, é que de feito pásame moitas veces que moita xente nin se entera de que en galego, sabes? O sea, quero dicir, chegan, sí, está noutra película. Me encantó tu concierto, tal, non sei que, non me enteré de nada, pero tal, eu, perfecto, sabes? O sea, ao final... Eso se trata, non, tamén? Sí, o que importa é que haya sinergias positivas entre público, banda e promotores e eu que sei, eu encantado de participar aí. Oye, dignificas a verbena, hai que dignificar tamén a sesión vermú? Sí, porque sí, como además, parte verbenera matinal? Totalmente, porque ademais sí. volvo de antes, eso é un asunto moi galego, sabes? Ao final aquí... O vermú das 12, a partir das 12, isto é tradición. Claro, e despois, por exemplo, eu... Ahora xa me pasa menos, pero ao principio decía, joder, pois a ver, o mellor se estamos en Valencia ou non sei que, podemos tratar de facer un vermú tal, e xente, tío, aquí iso non. Non. Aquí iso non, o sea, ou en todo caso, si é como ten un punto exótico, sabes? Ten un punto de non como non sucede nunca. O sea, quedar nunca. Para escoitar música tomando un vermuciño en algúns outros non... Non, é exótico. Sí, é que é un rollo máis ben exótico, sabes? En plan de... O sea, de que a xente lle chama a atención porque como non pasa nunca, din, ostra, que interesante ir a un concierto por la mañana, pero claro, eso para nós é
Vamos a ver. o de cada día, sabes? Cada día. Entón, tamén me mola ese rollo de decir, hostias, pues é algo que é noso e que está moi guai. E ir a comer ás 3, Claro, joder. ou a comida xa riba da mesa. Xa para deixar que marche, Ortiga. Claro, perdimos un cantante de orquestra. Por min, dis? Sí. Sentiríaste cómodo? Eu é que non o sei, a verdade, nunca participei nunha orquesta como cantante e eu, a ver, non sei se me gustaría, sobre todo porque a min unha gran parte do que me interesa desto é facer as cancións, sabes? O sea, que me parece super ben e seguramente eu ademais non Rollo Orquesta Mondragón, unha orquestra diferente. Sí, pero bueno, ademais a xente das orquestas son auténticos atletas e, por exemplo, a orquesta que menos toca por concerto mellor toca 3 horas. Eu toco unha e chao, sabes? Sí, acaba... Sí, e, por exemplo, eu non teño capacidade vocal para... Son atletas, é verdade. Sí. Nese punto de vista non paran de moverse. Claro, entón eu, para empezar, xa canto super mal e teño que tirar de cousas en plan de procesos digitais porque senón non me dá. E despois que esa xente, joder, técnicamente son moi estudiosos, despois, eso, teñen que, o sea, todos tocan facilmente o triple do que toco eu. Eu, por exemplo, cando nunha semana dou 2 concertos, acabo sin voz, estou reventado, e esa xente fai 60 seguidos que eu, sinceramente, non sei como aguantan. Locura. O sea, eu non sei como non lles salen cousas na gorxa, sabes? Sí. Entón eu digo, guaf, podría intentalo, sí, que seguramente non sería capaz tamén. Outra cousa, orquestras para ver e para escoitar. Hai unhas xeracións aí que, ui, esta orquestra moito floripondio, pero... Claro, a verbena ten iso, non? Sí, ao final hai... Show, espectáculo destas orquestras que son, de verdade. Sí, a ver... Circo del Sol. Sí, é que eso eu creo que é un pouco de darwinismo musical, en plan, ao final a tecnoloxía vai avanzando e tamén as orquestas van intentando parecerse máis aos supergrupos que hai por aí adiante, entón, queiras que non, tú sabes que se te dedicas ao mundo do espectáculo, pois un bo show de luces é casi tan importante como o show musical. Total. Entón, claro, eu creo que eso simplemente vai evolucionando e é ensayo-error de, joder, pois este ano invertimos máis en luces e se lía máis parda. Este ano máis en trapecios, sí, claro. show. Entón, pero bueno, despois tamén o que me gusta é que hai unha cantidad de orquestas enormes e, por exemplo, Satélites son unha orquesta clásica de música latina que, joder, teñen como un formato moi clásico que a min encántame, ou, por exemplo, a Cinema, que son unha orquesta toda de xente super xoven que, joder, son uns cracks, o sea, levan a todo super ben medido e sabes, e pareceme que sendo tan xóvenes é complicado ter ese éxito, entón, pois non sei, ao final o que está guai é que haxa variedade. Sí, sabes? sen dúbida. Dúos, tríos, grupos, sí, orquestras, formacións varias. E o teu sono que lin aí, que non sei se xa mudou, pero ter un bandón de merengue... Home, eso sería lo máximo, sabes? O que pasa que, bueno, hai que aforrar para pagar dignamente a xente, pero... Pero sí, unha banda... Sí, a ver, ao final... Pero de merengue? Sí, a ver, a banda é, digamos, adaptable, pero sí, eu ao final o que quero é, pois, alguén que toque, bueno, 2 persoas ou así que toquen a percusión, un teclado... Oferta de emprego, atención, en Radio Líder Santiago, oferta de emprego de Ortiga. E nada, percusión, teclados, os ventos xa os teño e pouco máis, a verdad. O sea, con que cando me empece a dar o caché para introducir a 4 persoas máis, xa está. Canto queda? Mais menos, facendo así cifras, medio prazo, pues longo? Non sei, a ver, depende de como vayan funcionando os discos, pero sí, e se non se pode ter nunca, pois se adapta e... O sea, quero dicir, con isto non quero expresar que este incompleto ou frustrado, sino todo o contrario. Digo, joder, o sea, que tamén a miña personalidade e o meu proxecto... A adaptación tamén, non? Sí, eu digo, pois, se teño máis caché, meto máis xente. Se de repente teño que ir por menos caché, pois, meto menos xente e punto, sabe? O sea, ao final o que importa é tocar e que o proxecto pois se desarrolle, sabes? Temos longo recorrido, con Ortiga.
espero que sí. Temos moitísimo longo recorrido. Esta é a primeira entrevista, tiña ganas de charlar como emisora compostelá, cun compostelán que está facendo ben as cousas, que sinte a maxia da música nun sentido, pois eso, concienzudo. Moitas veces os artistas algúns consideramos que están despistados, que se dedican unha parte, non a outra, e que ao final pois hai pinchazo, pero neste caso vemos como Ortiga vai dando os pasos tanto na parte máis empresarial de poder vivir da música xa prácticamente no minuto 1, que moi poucos grupos e artistas o poden dicir, única e exclusivamente da música. Heredeiros da Cruz, Javi Maneiro, 30 anos en riba do escenario, e aquí manifestou que neste proxecto en solitario está empezando a dedicarse única e exclusivamente á música e intentar vivir da música. Unha banda como Heredeiros da Cruz, por lo tanto, os meus parabéns tamén nese aspecto. Algo máis, que nos vemos o 27 de marzo na Sala Capitol, que teño ganas de verte en directo, nunca che vin en directo, o sea que polo tanto voume atopar con que? Con festa, alegría, diversión. Sí, porque ademais featurings non moitos, sobre todo porque a última Capitol que fixen foi casi un Ortiga e amigos. Entón digo, bueno, pois a xente que viñera a ese Capitol non me gustaría que viñera a ver algo parecido, sabes? Entón este é simplemente a miña banda máis eu dándolle duro e claro, antes pois íbamos con un formato máis guitarrero tal e agora só levo ventos e non sei, creo que é interesante tamén o formato porque fixe moitos concertos en Galicia esta data, pero o sea, cos discos anteriores e tal, pero con este formato prácticamente é todo novo por explorar, así que teño moitas ganas, a verdade. Festivais tamén, os festivais teñen o teléfono do teu manager, sí? Por supuesto, espero que sí. O decimos aquí, sí, vale. E se non teño contacto no Instagram, que me entren aí. Hombre, por favor, festivais, festas que hai moitas, afortunadamente, en Galicia. Chicho, gracias por vir, tío. Que vaya moi ben, que vaya moi ben. Seguiremos celebrando os discos, os éxitos, os concertos aquí nesta emisora de radio. Bueno, pues moitas gracias e volveremos pronto, espero. Espero que sí, gracias.